Engadimos unhas frechas na diapositiva para poder navegar dunha a outra dunha maneira máis intuitiva. Picamos co botón dereito na frecha e engadimos a interacción Ir á diapositiva seguinte e aceptamos. Probamos o resultado e funciona perfectamente.